valores fundamentales da Banda Sinfónica Infantil de Galicia son a divulgación cultural, a convivencia e o traballo en grupo. Nenos de 9 a 15 anos, vidos das 4 provincias de Galicia, fixeron un traballo excepcional baixo as maus dos profesores de cada especialidade, as monitoras e os directores. A experiencia dentro do conservatorio, tanto na organización como no comportamento e traballo dos rapaces foi excelente. O traballo foi basicamente anterior á chegada dos nenos. Despois, unha vez comezou o encontro, a verdad que foi todo rodado, non houve ningún tipo de problema, a verdad que foi excelente. Depois destacar tamén o himno a Puentes, que é unha peza que fixo un compositor daqui da localidade, Antonio Pico Blanco, e o feito de que a banda infantil tivese a ben facer unha versión para poder tocala e poñela en valor, incluso facer unha impresión dela, a verdade que para nosotros é un orgullo e unha satisfacción tremenda que se poña en valor un pedazo da nosa historia, da nosa música que está aí e que temos que darlle a importancia que ten, non? Neste encontro escollemos un repertorio adaptado á xira que se está a desenvolver tanto en As Pontes como en Ortigueira, titulada Sons da Amizade. O repertorio non é nada sinxelo, pero os rapaces están a demostrar que nas bandas de música de toda Galicia, tamén nas escolas de música e nos conservatorios, están a desenvolver unha labor moi importante e sobre todo de calidade, porque o nivel de todos os rapaces que temos durante este encontro é auténticamente fabuloso. O encontro 2018 da Banda Sinfónica Infantil e Xuvenil de Galicia estivo basado no leitmotiv, amizade. Para esta xira 2018 destacamos a interpretación de novos compositores galegos. Por iso programamos obras de rapaces da mesma idade que os compoñentes das bandas.
editamos as obras, interpretámolas e compartimos a amizade entre compositores, directores e músicos vidos de toda Galicia. Bueno, estes días ca Banda Sinfónica Xuvenil de Galicia estamos interpretando obras de compositores xóvenes, entre eles, escolleron a nosa muñeira Rosalía, que lle temos moito cariño. Sempre é un placer que rapaces novos da nosa idade interpreten música feita por nós. Queremos darlle as grazas á Banda Sinfónica, aos seus directores, aos seus directivos, por confiar en nós e na nosa música. Pois a verdade é que é un placer que les iran esquerchando para tocar aquí. Tendo en conta ademais que é unha banda xuvenil e que tanto os compositores como músicos temos idades parecidas, eu creo que ese é un dos puntos máis enriquecedores desta experiencia. Eu creo que o feito de que a obra use temas populares galegos, os misture, os varíe, dalles aos rapaces unha maior afectividade á mesma e os une máis ao traballo. E por iso mesmo eu creo que a obra pode sair mellor e feita con moito máis cariño e respecto á experiencia, que sempre é moi boa, porque sempre hai un bo ambiente, un ambiente de traballo, tanto nos directores, como nos músicos, como nos compositores. A verdade eu repetiría sen ninguna dúbida. Para a Agrupación Musical do Rosal e para o Concello do Rosal é todo un orgullo poder acoller un evento deste tipo. Puxemos moitísima ilusión desde o primeiro momento que lle presentamos o proxecto ao Concello tamén. Nada, esperemos que a Banda Sinfónica se sentirá a gusto durante toda a semana e todo se verá reflexado nos concertos do fin de semana. Para este encontro é de salientar o gran nivel que traían os músicos, por outra banda moi necesario, xa que o nivel das partituras que se iban a interpretar neste encontro é de bastante valor artístico e musical. Como novidade para este encontro, incluímos no programa unha obra para quinteto de vento e banda. O quinteto colaborador neste caso foi o Quinteto Rubato, que está formado por membros profesionais que traballan en orquestas e en bandas municipais da nosa rexión. A obra que interpretamos con Quinteto de Vento e Banda chámase Symphonic Sketches, do compositor Andrés Álvarez. Esta obra está basada na alternancia entre quinteto e banda e é de destacar que ten unha gran dificultade técnica e interpretativa. Pois a verdade, volver a colaborar ca Banda Sinfónica Xuvenil de Galicia é unha alegría moi grande que volvan a contar ca miña música e tamén unha alegría mirar o crecemento que tuvo a banda neste ano, xa que o ano pasado habían tocado Ela, unha obra que me encargaron para o encontro de Lugo e moitos dos rapaces que están este ano estaban o ano pasado tamén e notase moitísimo cambio de madurez e de melloría na agrupación.
E tamén é unha satisfacción poder contar co quinteto Rubato, tanto para min como para o público, como para os rapaces da agrupación. É unha maravilla porque son a nivel, non só a nivel galego, sino a nivel nacional dos mellores quintetos que podemos ter. Bueno, un pouco a experiencia que nos tocou vivir estes días aquí coa Banda Sinfónica Xuvenil de Galicia foi fabulosa. Para nós, para o Quinteto Rubato, sempre é unha experiencia por levar a cabo este tipo de proxectos e máis neste caso con xente tan moza e con tanta vitalidade encima do escenario, non? Neste caso, a obra que interpretamos con eles, a obra de Andrés, esa obra un pouco un tanto especial, esa obra para quinteto solista e banda, resultou, a verdade, unha experiencia fantástica, esa combinación tanto da banda como o noso traballo co quinteto. Entón, pola nosa parte, un traballo moi satisfactorio e positivo, dende logo. Un dos obxectivos principais das bandas sinfónicas de Galicia son fomentar a amizade, o desfrute e a unión entre os músicos galegos. Eu creo que tanto nosos directores como os músicos levámonos un gran recordo para seguir traballando no futuro en pro da música galega. Tocas mucho y te cansas mucho, pero al final los últimos 2 conciertos valen mucho la pena porque salen muy bien y es genial. Me llevo muchos recuerdos geniales y no sé, me llevo muchas amistades, demasiadas, y voy a intentar, pues no sé, seguir hablando con ellas y verlas siempre que pueda porque me parece algo muy bonito que después de estar como una semana, el primer día llegar y no conocer a nadie, a pasar a tener muchísimas amistades y hacer amigos que pueden durar pues toda la vida. Gustoume moito a experiencia, posto que noutros campamentos tomateo máis a broma, e neste, pois, tes que traballar máis nas partituras para os 2 últimos concertos. E o que máis me alegra é ver os meus pais disfrutar e gustaríame repetir outro ano. Es una experiencia inolvidable. La verdad es que es una pasada poder juntar a músicos de distintas partes de Galicia para tocar un repertorio tan variado y tan bonito. Y la verdad es que me lo paso súper bien aquí, estoy muy cómodo. Las monitoras son geniales, los directores súper majos y todos los compañeros, entre nosotros hay bastante buen rollo y la verdad es que eso se agradece bastante. A experiencia é boa, sempre é boa. É o segundo ano que repito e estou tan contenta como a primeira vez. A xente é agradable, os lugares sempre son bonitos, os directores son un amor e a xente non podería pedir mellores compañeiros.